Bueno, pois eu chamome Marisa, son daqui do pobo de Tor. Desde a infancia, moi pequeniña, pois eu viña a xogar a este pazo, posto que Angelita, que era máis ou menos da miña idade, xa estaba aquí. Entón, o que facía era, pois, vir con ela, a acompañala, a axudarlle por aí cando a señora nos mandaba algo. Xogábamos por aí por os laberintos, xogábamos arriba por os Tres Caños, que por o Parnaso, e todos eses momentos, pois, era a nosa infancia xogando por aquí. Non só estivemos na infancia, senón despois que, como amigas, pretendemos aquí tamén, viñan os nosos mozos, e aí no corredor, pois, parrafeábamos e estábamos, pois, pasando aqueles ratos tamén xa da xuventude. Non cabe duda de que este pazo naquel momento, aos que vivíamos na aldea, nos supoñía pois un cambio grandísimo, posto que aquí xa había cuarto de baño, nós non o tiñamos, e aquilo sorprendíanos moito, e todas aquelas salas que xa eran pois daquela xente que lóxicamente tiña a súa alcurnia, e nós estábamos vivindo pois no pobo, e aquilo nos sorprendía a todos. Non cabe duda de que ao largo da vida, pois ti vas vendo como o pazo vai pasando dunha familia que primeiro eran os pais, estaba logo doña Maripaz, que se tivo que vir por os motivos que foi a morte do seu irmán, a morte dos seus pais, e se fixo cargo do pazo. Eso levou a cabo, pois, que nese momento aqueles que estábamos arredor sentiramos unha ledicia, posto que o pazo volvía a rexurdir, e co tempo, lóxicamente, vendo que ela non tiña descendencia, tivo a gran idea e a gran lucidez de deixarlo a unha organización que foi capaz de sacalo adiante e ter hoxe o museo que neste momento podemos disfrutar todos. Tanto os do pobo estamos orgullosos como toda a comarca e supoño que todo Galicia e nela, pois, lóxicamente, o país. Para min o pazo é fermoso en toda a súa extensión, pero se tivera que elixir algunha parte do pazo, elixiría primeiro fora o labirinto, posto que aí xogamos cantidade de veces, e para min é un lugar emblemático, e dentro do pazo creo que elixir un rincón é pedir moito, pero para min o máis bonito é o dormitorio principal, posto que esa cama italiana me chamou a atención desde sempre e creo que é digno de admirar, tal e como hoxe está posto, que foi como sempre estivo, posto que gracias a Angelita podemos dicir que podemos disfrutar deste pazo con todos os seus enseres. Ela se preocupou de que se mantiveran nos seus lugares e ningún fora expoliado, como pasou noutros pazos. Eu quero felicitar, lóxicamente, as institucións que neste momento pois están mantendo que todos poidamos visitalo, agora que levan 10 anos xa desde que se transferiu á Diputación, pois felicitalos novamente por esa gran aportación que están facendo, que podería ser maior aínda, posto que hai moitos arranxos aínda que facer nel, pero pouco a pouco vamos todos poder disfrutar e poder estar vendo as maravillas que neste momento nos está ofrecendo.